En pé de guerra contra o furtivismo. Por primeira vez, 3 confrarías de Arousa Norte, Rianxo, Cabo de Cruz e Pobra do Caramiñal, se cadra os pósitos máis castigados da ría por esta actividade ilegal, únense para exixirlle a Consellería do Mar e a Policía Autonómica, o Corpo de Seguridade do Estado, que ten asignada esta competencia en todo o litoral galego, un maior control e medidas máis efectivas contra esta práctica que arrasa coas súas concesións, e por conseguinte co pan de moitas familias que viven de xeito legal do marisqueo. Porque estamos vendo que estamos ganando playas todos os anos para que os mariñeiros podan ganar, ou incluso o marisqueo a pé, poida ganar un xornal como Dios manda. Estamos vendo que deixando esas zonas para que o marisco medre poidamos criar uns topes un pouco acordes para un xornal, estamos vendo que vamos á zona e está toda arrasada polo tema dos furtivos. Eu penso que hai que, tanto a Consellería como aos corpos do Estado que estean aptos para esta xente, para poder sacarlle o marisco ou poder denuncialos, que empecen a tomar medidas serias no asunto. Non podemos seguir así, porque estamos vendo que os ingresos da xente do mar baixa cada ano por mor desta xente. Non é normal que deixes unha playa con marisco, que vai a rarealo, que o vai a sembrar, rarealo, para que non che vayan os furtivos, si total despois van a ir igual, porque nós non nos apoia nadie. Sacando municipales que ainda nos botan unha man e a Guardia Civil, nós por Rianxo non vemos a nadie. Para eles, a reforma da lei vese insuficiente para rematar con esta lacra. Creo que a lei é un pouco insuficiente porque non chos aleja dunha playa. Alejacho dunha playa e métechos noutra doutra cofradía. Neste caso, pois para Rianxo, ou para a Puebla, ou para nós. Os nosos gardas teñenos controlados, saben os cambios de turno, non poden botar 24 horas cubrindo turnos nunha praia, e a hora que fan. Cando libran os nosos, aparecen os furtivos. Ora, dá igual, ni mareas baixas, mareas altas, dá igual calquera hora. Entonces, habería que pediríamos un pouco de apoio, sobre todo neses intervalos de tempo, que os nosos gardas máis ou menos cubren uns horarios sempre, que houbera algo de vigilancia neses tempos para estar máis cobertas as praias. Os patróns piden tamén, ademais de aumentar a vigilancia nas praias, o aumento dos controis na cadea comercializadora. Está claro que o 70 ou 80% da ameixa que nos levan é marisco inmaduro, é pequeno. Ese non se vende polas portas, sobre todo esa cantidade de marisco que comenta Miguel. Sobre 500 kilos véndelos un día polas portas, non vendes todos os días polas portas. Hai que mirar quen está interesado en comprar a ameixa pequena e esas cantidades. Igual, investigando por aí, pois igual atallaban un pouco o problema. Aínda que é difícil de cuantificar, apuntan a unha media de 500 kilos de marisco saqueado das praias a diario, unha cantidade que representa perdas insuperables para calquera apósito. Nos botamos sobre máis ou menos uns 500 kilos que sean diarios. A 4 ou 5 euros estás falando de 2.500 euros, máis ou menos. 2.000, 2.500. Por 5 días xa vas dar a 10.000 ou a 12.500 euros. Eso todos os días. Imagínate, eso é un mínimo, que supoñemos que ha de ser moito máis que eso. Pero o que é a Consellería, se puxera máis gardacostas, e nós facturáramos esa cantidad de cartos, ese gardacostas estaría coberto incluso gratis, se evitan que ese marisco se extraia das playas. Incluso daríamos para pagar a mellor das vigilantes, mira que ancho di. O último episodio vivíase esta pasada fin de semana en Rianxo, coa agresión dun furtivo a un axente da policía local. Algo, por desgraza, bastante habitual, xa que cada vez os furtivos son máis agresivos. Esta semana a un policía local de Rianxo tuvo unha agresión dun furtivo. Cando a un policía local se lle fai unha agresión, imagínate o que lle farán aos vigilantes destas 3 cofradías. Eso é o que temos que evitar. E a Consellería, a máis autonómica, ou quen sea o corpo responsable desto, terá que tomar medidas ya, porque non podemos seguir así máis tempo. Salir ti mal parado ou ter que pagarlle a el o que ti lle fajas. Iso non é normal que nós teñamos que deixar de ir vigilar o que traballamos nós durante todo o ano. Estar vigilando e ver que che levan o marisco e non poder facer nada.